Un prazer na túa boca. Con este lema, a Confraría da Illa de Arousa e a Organización de Produtores de Marisco e Cultivos Mariños de Pontevedra presentan a nova campaña de Marisco da Illa, unha promoción para poñer en valor os produtos do mar do Concello Insular. Bueno, para nós é unha importancia darlle valor ao traballo das mariscadoras, que, como ben sabedes, temos cerca de 300 mariscadoras, o marisqueo a flote, que temos cerca de 400 embarcacións, entonces darlle un valor ao traballo deles, que mellor que a través de promocionar o marisco que extraen eles mesmos, darlle un valor engadido. O sector do mar é a principal fonte de ingresos de moitas familias da Illa de Arousa, de aí a importancia de promocionar o seu produto. Nos parece que é unha actividade de promoción do marisco da illa, extraído por mariñeiros da illa e vendido na lonxa da illa, moi importante, aí damos conta da calidade suprema do produto e, bueno, dar unha volta de torca máis para promocionalo, dalo a conocer e que a xente sepa cal é o produto que pode ofrecer a Confraría de Illa de Arousa. No acto estivo presente a conselleira do Mar. Dende a Xunta puxeron en valor a calidade do marisco e o traballo realizado polo sector durante a pandemia. Unha campaña co que a Organización de Produtores segue a trasladar á sociedade as bondades dunha alimentación adecuada, unha alimentación saudable e, por suposto, sostible, pero con un gancho moi actual. Un gancho co que reivindicar que o consumo dos produtos do mar é un acto de desfrute e co que demostrar que os galegos gústanos o mellor, e o mellor é o marisco da illa. A esta promoción tamén se sumou a Deputación de Pontevedra. Dende o organismo provincial destacaron a importancia dos produtos locais. Arousa e na illa, que a metade da poboación vive da acuicultura, vive do marisqueo, é fundamental e desde logo o de un prazer na túa boca o reflexa moi ben, aínda que aquí sí que quería decir que eu creo que é un prazer en todos os sentidos, non só na boca. No acto de inauguración da campaña reproducíronse os vídeos da campaña do 2020 e presentouse o do 2021. A xornada rematou cunha degustación dos produtos locais.